Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de mércores, día 10 do mes de xuño. Estamos na radio, na televisión municipal de Cerceda. E hoxe lles imos a falar de, precisamente hoxe, abre o Parque Acuático en unha nova temporada. Abriu xa hoxe ás 12 do mediodía e vai estar aberto hasta as 8 da tarde e así vai a ser ata comence o mes de setembro. Esa é os meses de apertura do Parque Acuático do que imos a falar. Tamén falaremos de teatro e música. Mañán xoves, teatro e música en este caso na Biblioteca Municipal de Cerceda para os máis xóvenes da casa. Sigue aberto o plazo para comunicar as fogueiras do San Xoán. Falaremos das festas do San Antonio en Cerceda esta fin de semana, así como tamén da actividade de verán saudable que comeza mañán. Sigue aberto o plazo para anotarse os campamentos de verán, sigue aberto o plazo para as axudas á escolarización e tamén se publicou o cartel das festas en Queixas do Carmen para dentro de 2 fins de semana. Tamén lle falaremos da renovación da Plaza dos Cursiños de Natación, ou mellor dito, de formalizar a Plaza dos Cursiños de Natación, agora está o plazo aberto. A ITV de Maquinaria Agrícola estará o mes que ven na Silva e recordamos que continúa aberto o programa de benestar en balnearios, vai a estar durante este mes e falaremos da escola infantil, os Pillabáns, que en este caso xa ten a listaxe provisional publicada a espera de a partir do día 15 a definitiva e formalizar a matrícula. Nos deportes volveremos a falar de motor, en este caso de motociclismo e dunha promesa tamén do noso concello que con apenas 11-12 anos xa tamén está facendo os seus pinitos no mundo do motociclismo. Del falaremos como do tempo porque as previsións xa para mañán son de unha suba importante de temperaturas que nos chegará a superar os 25 graus mañán xa en Cerceda. Chegou o día, hoxe 10 de xuño reabre as súas portas o Parque Acuático de Cerceda nunha nova temporada que, como decíamos nos titulares, vai a estar ata a primeira semana de setembro. A expensa xa, evidentemente, das condicións meteorolóxicas, xa a partir de hoxe o sol parece ser que será protagonista e as temperaturas tamén van a subir de maneira clara para poder disfrutar desta magnífica instalación importante, clave, no noroeste da Península Ibérica. Falamos dun parque acuático que durante este mes de xuño especialmente vai haber moitísimos nenos e nenas de excursións programadas por colexos, AMPAs e asociacións principalmente. En canto ás novedades, a principal é a suba na tasa de 2 euros, algo que non se facía dende fai 4 anos, agás os máis pequenos que manterán a mesma tasa. Un parque acuático, insistimos, que abre xa e poden disfrutar de él xa dende hoxe. Poden sacar as entradas ali mismo na taquilla, xa abren a partir das 11 e senón a través da súa páxina web Aquapar Cerceda. E dentro das instalacións de ocio acuáticas cercedenses tamén falamos da piscina municipal da Silva. Ten data xa para a súa apertura. Vai a ser o sábado 20 deste mes de xuño. Sábado 20 de xuño abre tamén a piscina municipal da Silva, moi utilizada tamén e demandada polos nosos veciños. En este caso, como novedade, pois vai a ter tamén a aplicación de unha tasa de 2,5 euros por día. 2,5 euros por día para utilizar a piscina da Silva. Agás, quedan exentos dese pago todos os que estean censados no Concello de Cerceda, os que se lle entregará un carné de acceso específico. Cambiamos de tema. Mañán xoves a Concellaría de Cultura do Concello de Cerceda programou unha obra de teatro musical
para os máis pequenos da casa na Biblioteca Municipal de Cerceda. Chámase A Alquimista. Este xoves ás 5 da tarde, mañán xoves ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal de Cerceda, e con entrada gratuita e con merenda incluída, terá lugar A Alquimista, de Cristina Collazo. Entre pócimas, plantas e libros, moran cobixadas as protagonistas usando procedementos experimentais e mezclas explosivas. Practican a chamada alquimia moderna. Esa é a sinopsis de La Alquimista, é unha peza de teatro e música a cargo de Martiño Mato e Cristina Collazo, donde se reivindica, por un lado, o papel da muller na ciencia e, por outro, o uso do galego no terreo científica. Unha actividade pensada para nenos e nenas a partir de 7 anos, mañán xoves día 11, ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal de Cerceda. En canto ás fogueiras do San Xoán, xa se aproxima a noite máxica do San Xoán, do 23 ao 24, nesa madrugada. Se celebran infinidade de fogueiras de cachelas por toda Galicia, no noso concello, chegando a número de máis de 300. A celebración do San Xoán será o martes 23. Ao próximo día 19 será o último día para poder facer as comunicacións que deben facer a todos aqueles que queiran facer unha fogueira nesa noite. Hai que comunicala previamente a Medio Ambiente do Concello de Cerceda. Poden comunicalo por correo electrónico ca dirección medio.natural@cerceda.es ou poden facelo chamando pola mañán o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76. Como decíamos, o plazo remata o próximo 19 de xuño. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, que é o 23 ou 24 de xuño. Fora desta data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012. En canto ás fogueiras en este caso, rematado xa o que é as fogueiras do San Xoán, o que é esa noticia, falamos das festas do San Antonio en Cerceda, porque esta fin de semana, sábado e domingo, a Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda preparou o seguinte cartel. Comenzarán o sábado, día 13, este sábado que ven, ás 10 da mañán, con dianas e alboradas. Logo, a 1 da tarde, hai misa na honra ao San Antonio. Para a partir das 2:30 no campo da feira de Cerceda, sesión vermú. Ás 6 da tarde, ali mismo, é a primeira edición do Gran Prix. Equipos de 6 a 10 xogadores de todas as edades, con xogos variados, adaptados ao grupo. Xa hai xente anotada, pero poden seguir anotándose. Haberá premios para os mellores. Hoxe a noite será o límite para poder inscribirse. Poden facelo a través de un código QR que atoparán no cartel publicado, a través das súas redes sociais, da Comisión de Festas ou con calquera dos seus membros. Na noite deste sábado, ás 11, hai unha gran verbena coa orquesta Fania Blanco Show e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. O día seguinte, o domingo 14, volverá a haber dianas e alboradas a partir das 10 da mañán e a partir das 2:30 do domingo hai unha macro sesión vermú co dúo deluxe e o DJ Javi Eiro. Haberá carpa para poder disfrutar todo elo. Na xornada de mañán xoves comeza Verán Saudable. O Concello de Cerceda volve a ofrecer esta actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Van a ser os martes e os xoves en 2 turnos, un de mañán de 11 a 12 e outro de tarde de 8 a 9. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e 9 euros para aqueles que sexan maiores de 65 anos. Van a facer aquallín, ximnasia de mantemento, xogos tradicionais, andainas, zumba, etc. Comezará xa mañán xoves 11 de xuño e vai a rematar o 3 de setembro. Se teñen calquera dúbida ou algunha anotación de última hora, poden chamar o teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Cambiando de tema, aínda que falando tamén do verán, falamos dos campamentos de verán que o Concello volve a poñer en marcha para tentar de conciliar
a vida familiar e laboral durante a época estival e tamén para que nenos e nenas teñan actividades que facer. O Concello organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata os 14 anos. O prazo está aberto ata o día 16 deste mes de xuño. Ata o 16 de xuño están a tempo aínda para inscribirse. Ofertan ata 5 quendas. Do 26 de xuño comenzaría a primeira e remataría a última o 2 de setembro. Hai, polo tanto, 5 quendas. O horario é de 9 a 2, de luns a venres. Pode haber un horario ampliado se hai suficiente xente anotada, que sería de 8 da mañán a 3 da tarde. Realizarán actividades varias como visitas, xogos ao aire libre, manualidades, aquapar, obradoiro de cociña, etc. Tamén terán merenda a media mañán. En Cerceda se celebran no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, mentras que na Silva se celebra no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Máis temas. Se publicaba fai xa semana e media as axudas á escolarización. De novo, estas axudas, estas bolsas que dá o Concello de Cerceda para que aquelas persoas que teñan nenos escolarizados poidan ter unha axuda para libros de texto, material escolar ou vestuario básico para o próximo curso 2026-2027. Xa están publicadas as bases que se poden ver na planta baixa no rexistro do Concello ou a través da páxina web municipal www.cerceda.org e na sede electrónica. Son as bases para solicitar as axudas á escolarización. O plazo para solicitar estas axudas vai a estar aberto ata o día 22 deste mes de xuño. Se subvencionan aqueles estudiantes do Concello de Cerceda matriculados en infantil, segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato, ciclo formativo grao básico ou grao medio. Se subvencionan gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar ou de vestuario básico. Se tienen máis información ou solicitala, poden facelo a través do rexistro ou poden chamar tamén aos servicios sociais, o teléfono 981 68 60 68. En 2 semanas son as festas en Queixas. A Comisión de Festas de Queixas anunciou que para o 20 de xuño, sábado 20 de xuño, son as festas na honra Virxe do Carme en Queixas. Decirlle que ese día, o sábado 20, a 1 da tarde, hai misa na honra Virxe do Carmen, para logo as 2 ter sesión vermú co dúo deluxe e a partir das 10 da noite verbena co dúo deluxe e a orquesta Alianza, todo no campo da festa de Queixas. Ali mismo, no campo da festa de Queixas, este domingo, día 14, a Comisión de Festas vai a estar no Bochinche, que terá aberto dende as 12 ata as 2 para todos os que queiran colaborar coas festas e ademais tamén tomar algo en boa compañía. Tamén anunciábamos esta semana, este luns en concreto, que o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, a directora do Instituto para a Transición Xusta, Judith Carreras, e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, entre outros, anunciaron a resolución definitiva do concurso de nudo de transición xusta de Meirama, otorgándolle a esa planta, a esa central de hidráulica reversible que se vai a poñer no lago das Encrobas. O delegado do Goberno lembrou que se destinan 183 millóns a todos os proxectos empresariais nas zonas de transición xusta, entre as que está Cerceda e As Pontes. É dicir que a directora do Instituto, por exemplo, Judith Carreras, explicou que este concurso recibiu 7 propostas e que a adxudicación se resolveu tendo en conta criterios como a creación de emprego, os plans de formación e as medidas de acompañamento. Insiste en que esta planta vai a traer emprego para Cerceda, ademais da reactivación económica e da estabilidade enerxética. Pode crear ata 180 empregos directos e xerar, mentras se está instalando, ao redor de 1000 postos de traballo. Pola súa parte, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, celebrou que o Concello sexa o emplazamento elexido para esta infraestructura que considera clave para o futuro da zona.
Máis temas, agora imos a falarlles da renovación, ou mellor dito, de os cursiños de natación que durante todo este mes de xuño teñen que formalizar a matrícula. Todas aquelas persoas que solicitaron praza ou que renovaron a praza que xa tiñan para os cursiños de natación teñen durante todo este mes de xuño de plazo para formalizar a praza por rexistro na planta baixa da Casa do Concello polas mañás de 9 a 2 ou a través da sede electrónica en www.cerceda.org. A maquinaria agrícola, a ITV, poden pasala aquí en Cerceda, en concreto na Silva, o mes que ven. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola estará no noso Concello, na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, do 27 ao 31 o vindeiro mes de xullo. Así que, xa saben, poden facer as súas previsións para pasar a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva a finais do mes que ven. Máis temas, a Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha o programa Benestar en Balnearios, que é unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia e tamén do noso Concello que sabemos que aproveitan tamén este programa. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia, con quendas que irán dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro a escoller. Dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55, con un prazo de inscripción que vai a estar aberto ata o 27 deste mes de xuño. Se quere máis información ou que lle axuden a tramitala, poden facelo a través dos servicios sociais de Cerceda, marcando o 981 68 60 68 e pedindo cita. Por outra parte, a Escola Infantil Municipal de Cerceda, os Pillavans, ten publicada a listaxe provisional que vai a estar publicada ata, en este caso, o próximo día 13, que sería o último día para poder, en este caso, presentar alegacións. Logo, a partir do día 15 e ata o 30 de xuño, xa que a listaxe definitiva é cando deben de facer e formalizar a matrícula a todos aqueles as que se lle foi concedida. Este ano, a Escola Infantil, con unha importante ampliación, pretende eliminar listaxes de espera e que todos os nenos e nenas teñan cabida nesta escola. No máis pequeniños de 0 a 1 anos hai 3 matriculados. Quedaron plazas libres, polo tanto, pola mañán e pola tarde. De 1 a 2 anos, pola mañán xa non quedan plazas, hai 28 matriculados e pola tarde quedan 13 plazas libres. De 2 a 3 anos hai 20 matriculados, xa non queda ningunha libre polas mañáns e 18 prazas libres pola tarde. Como decíamos, teñen agora ata mediados de mes para facer algunha reclamación ou alegación e despois a partir do 15 ata o 30 de xuño é cando teñen que facer e formalizar a matrícula no Rexistro Xeral do Concello achegando a documentación pertinente. E seguindo co mundo do motor e presentándolles a novas promesas, e onte tiñamos unha promesa no mundo do kart e do automobilismo, hoxe falamos do motociclismo. Cerceda, volvemos a insistir, é un concello que destaca por ter moitos aficionados, escuderías e pilotos no mundo do motor, ata chegamos a ter unha festa do motor. Si onte falábamos dunha promesa do karting, hoxe falamos de Jacob Valentino Remuñán Leiro. É unha promesa do motociclismo con apenas 12 anos. Jacob tamén practica fútbol e taekwondo xunto co seu irmán Calen, este último taekwondo segundo a súa saga familiar, pero agora apareceu o motociclismo. Jacob participou esta fin de semana na terceira proba do Campeonato Galego de Velocidade de Motos Mini GP no circuito da Madalena, en Forcarei, en Pontevedra, subindo ao podium nun terceiro posto, tendo que remontar xa que non clasificou moi ben o sábado por mor dun problema na suspensión dianteira, pero o domingo conseguiu o terceiro posto con 10 motos na pista, unha proba, un posto moi meritorio.
Nas dúas probas anteriores foron nos circuitos de As Pontes con un cuarto posto e na Pastoriza de novo subiu o podio con un terceiro posto. Destacar que os gañadores das probas teñen moita máis experiencia e xa corren no campeonato nacional. A competencia nesta categoría de mini GP é dura e todos os participantes contan con máis anos de experiencia. Jacob está no seu segundo ano practicando motociclismo. Actualmente leva 3 carreiras cunha moto nova a que se está adaptando. A próxima carreira será este domingo 14 en Outeiro de Rei, aínda que non clasifica para o Campeonato Galego, vai a ser unha boa pedra de toque para seguir progresando na súa categoría e ademais veñen pilotos de toda España e de Portugal a seguir aprendendo. A seguinte cita no Campeonato Galego vai a ser no circuito da Pastoriza dentro de 2 semanas. Así que, noraboa, e seguiremos a Jacob Valentino Leira, que volve a ser tamén outra das promesas que temos no mundo do motor no noso concello. E xa falamos do tempo que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañán. O que nos di Meteo Galicia para mañán é de que o máis destacado será a suba de temperaturas. Mañán, en este caso, teremos en toda Galicia tempo anticiclónico. Habrá unha entrada de masa de aire cálido en latitudes inferiores. Con esta situación, mañán agardamos ceus con nubes altas, pero que non impedirán o paso do sol. As temperaturas van a experimentar un ascenso entre lixeiro a moderado, e os ventos soprarán de nordés, moderados en xeral e fortes no litoral noroeste, unhas temperaturas que mañán poderán superar aquí en Cerceda claramente os 25 graus. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos dende a radio, está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Despois da xornada, moi boas tardes, adeus.